A que cheira, papá? Cheirache raro. Pois se cadra tes razón, algo fede. Será mellor que lle preguntemos ao Tigre do Futuro. O Tigre do Futuro, o podcast de A que cheira, papá. Benvidas un día máis ao Tigre do Futuro, o podcast que facemos dende o magazine cultural A que cheira, papá. Magazine popular tamén, Se chove, deixa chover, se venta, deixa ventar, que por moito que chove vente, de ti non me hei de olvidar. Hai unha canción popular galega que di así, e nós hoxe facémoslle honra acudindo á nosa cita co tigre, por moito que os elementos se aliñen e conspiren contra nós. Este ano non facemos como tal episodio especial de Samaín, e hoxe os temas non teñen por que ser especialmente terroríficos, pero sí que gravamos nas portas de novembro e fora chove e venta arreo. Chove, venta e trona, tanto que a entrada que fago eu é que normalmente é un pouco para entrarmos no espírito do noso oráculo, hoxe case é máis unha desculpa anticipada, porque igual novembro entra polos nosos micros en forma de choiva torrencial, silbido zunante de vento ou relampo desinhibido. Se pasa iso, tomadeo como que son sons ambientais para un tigre invernal, quizáis unha loa, ou vos que son os micros de hoxe, ou unha advertencia de que hoxe vimos coa furia verdadeira da treboada. O que sí, se escoitas este podcast no futuro, nunha tarde tranquila e soleada, por favor, non te asustes se de súpeto un trono rebenta os graves. Ou sí, un pouco asústate se queres, que hoxe non é o especial Samaín, pero é o tempo. En fin, eu son Guillermo Rodicio e para acompañarme nesta noite ventada de tigre teño hoxe comigo os mellores compañeiros. Por unha banda, Rubén Amado, fanático do parte, herdeiro de Pemán, hoxe correspondente especial para dar fe da fronte atlántica desde a Costa da Morte. Que tal, Rubén? Confirmamos que a fronte atlántica da Costa da Morte xa pasou e agora mesmo solamente hai un pequeno barruzo, pero é posible que se alongue durante o resto da noite. Ventos de componente oeste, entón? Non o sei, porque como é de noite non vexo as árbores, nin vexo o mar, entonces non che podo dicir dirección, pero máis seguro que sea sur, porque pola tarde era sur. Que rigor, que rigor. Tamén anda por aquí o Philip Webb, que podería soprar como o eolo facendo beatbox desde a súa atalaya de Mesoiro, que seguramente sexa o lugar máis venteiro de toda a comarca, pero alguén ten que facer as labores de vixía desde ese lugar elevado. Que tal, Philip? Hola, moi ben, pero pechei a persiana e non sei se está chovendo, non son un vixía bastante defectuoso. Tamén ofrezo unha desculpa anticipada porque a verdad é que esquecín que era Samaín e non traducín ningún creepypasta para hoxe. Sinto. Xuro que pensei que o traíes, de verdade, Dixen, porque normalmente pregunto do que ides falar para fiar un pouco se tal este momento de entrada, e dixen, non me quero spoilear se un creepypasta e quero alegrarme no momento. Pois, síntome mal, non sei que me está pasando. O creepypasta é que te sentes, sabes, que algo te está pasando, sabes, que xa non podes traducir creepypasta. Ao longo do episodio veremos que Philip non é Philip, senón que é un clon que intentará asesinarnos a través do micrófono, como non bo creepypasta. Joder, da xente que ven normalmente o tigre, quen podería imitar ben a Philip? É que é o máis difícil de imitar, Ese puntiño de sotaque, ese puntiño de chiste random, joder, é difícil, Búscase calquera inglés, todos somos máis ou menos iguais. Xa, pero non é tan fácil de imitar, O brasileiro este que escribía antes na revista. O brasileiro? Que brasileiro? Si, home, este brasileiro... Ai, non me sabe o nombre. No, a brasileira. Hai unha brasileira. A brasileira, perdón. Claro, a Laura Lamier, a nosa amiga, joder, da facultade, Laura Lamier.
Un Pero saúdo la mira é palabra, moi súa, Lamir. non te creas, ten unha personalidade moi forte, non sei se é capaz de como de impersonar a outra persoa. Tampouco ten acento británico. Home, xa, pero ten como outro acento estranxeiro. Aínda que a Laura non se lle nota case nada o acento brasileiro, que consta. Pois un día hai que traela. Pois eu síntome bastante discriminado, a verdade. Agora estades tratando a todos os estranxeiros como se fóramos iguais. Tamén tratamos a todos os galegos como se fosen iguais. O peor que iguais, incluso. Sí. Non traducín un creepypasta, agora pensades que son un clon, agora pensades que calquera persoa de calquera país pode reemplazarme. A verdade é que non sei, estou como a deriva na vida. A ver, Ai, madre mía. que o inglés é unha lingua moi falada, entón... Pois podemos chamar a Rishi Sunak, o actual primeiro ministro británico. Xa Ainda que- jodemos. sí. Xa, se este programa tarda unha Ok. semana máis en sacar, xa vai estar desactualizado, tío. Quen A idea sabe? era non mentalo, mentar só o oposto, nunca mentar a persoa, porque Se queres, podo dicer a mesma frase con Boris Johnson e como metes a frase como correcta no momento de emitir o programa. esta teoría de que Boris está á sombra esperando a que agora se meta unha hostia. Corresponsal en Islas Británicas. Eso é posible que volva, o sea... Bueno, eu penso que con Sunak volveu ser certa situación de estabilidade. Creo que até as seguintes eleccións chegarán. Tampouco fora imposible que volvera. Jo, acabamos de exercitar aquí no Tigre o mítico movimento que fai a Voz de Galicia, que en vez de mandar a un xornalista ao lugar e intentar dar unha información dende o sitio, chama polo que sexa a xente británica que hai en Galicia e pregúntalles, como se fosen a saber, sabes? Como se necesariamente son expertos no asunto. Sí, porque realmente a información que che estou dando é o que lin na página web da BBC. Bueno, pues tes boas fontes, joder, tampouco. Se estiver o Violeta, Claro, esa é a cousa. corresponsal naqueles lares. Eso. Bueno, decía Philip que estaba decepcionado, pero hoxe o que quen vos decepciona son eu, porque a pesar de que somos tres, eu non puide preparar historia, non traio historia. Así que o formato do programa cambia un chisquiño, eso vai haber dúas historias. Porén, para compensar ao noso público, e dado que o tema do hoxe é o tempo, pensei que podíamos falar un pouco sobre o tema do tempo. A tope. O mellor tema. Claro, porque xa de entrada quero formular a pregunta de que o tópico este de que falar do tempo é como a conversa que tes cando non tes de que falar, pareceme extremadamente ofensivo. A min, en particular. A min pareceme que o tempo é un tema interesantísimo. Pero o máis interesante, é dicir, que cousa aporta máis novedades, máis contido non conflictivo, máis datos random, é que é o tema definitivo, o tempo. A xente non recurre ao tempo non porque non teña de que falar, sino porque no fondo hai esa inquietude. Eso, cando chove, no fondo a xente maravíllase de que este chovendo. Non porque lle guste, sino porque di, hostia, está chovendo. É un dato comentable. Estou tan de acordo con isto que, sabes con que o comparo eu? Cando sabes este asunto cos streamers, tío. O sea, Twitch colleu o formato do tempo. Buah, ojalá. Claro. A ver, vou fiar. A idea é estar creando contido todo o tempo, o sea, durante moitas horas, e que case nunca pasa nada, pero de vez en cando hai como pequenos eventos das que podes sacar clip. E iso é literalmente o que fai o tempo, tío. O tempo está pasando todo o tempo, pero case nunca pasa algo interesante. Sabes? E cando pasa algo sempre hai conversa, porque todo o mundo está mirando. E é literalmente Ibai facendo directos isto. Buah, ojalá unha canle de Twitch emitindo 24 horas comentando o tempo. Buah, unha persoa apostada nunha ventá e comentando, bueno, vemos unhas nubes de evolución, é probable que... Boa, iso hai o formato este da tele en Noruega, non sei se coñecedes isto, o da Slow TV. Sí, É o formato este de facer programas como a velocidade real. Por exemplo, igual, collen un carpinteiro e fai unha cadeira en directo. Collen un cacho de madeira
e fai unha cadeira no tempo que realmente lle leva a facer a cadeira. Se o programa dura 4 horas, pois son 4 horas do tipo montando unha cadeira. A miña nai ve vídeos así en YouTube, pero non sabía que tamén era un concepto televisivo. Claro, é que é unha maravilla, En tempo además real. Non, entretenidísimo. é verdad, creo que a miña nai ve vídeos así abreviados para... Claro. Ves que se fai a cadeira en media hora, por exemplo. Claro, que Claro. se hai cortes, para min xa rompe a maxia. Sabes, hai esa ficción do cine que é o corte. Pero se en tempo real, é que os programas de Noruega había un que era viaxar en tren, e era un señor grabando a fiestra do tren o tempo real que levaba viaxar en tren desde un lugar A a un lugar B, e eso era o programa, non pasaba absolutamente nada máis. Claro, pero incluso con cortes é unha cousa que engancha, porque ti mira os programas tipo programa de cociña, que o mellor non vas facer esa receta, pero velo, dis, anda, pois mira como que interesante isto, os míticos How It's Made, non? Programas de como se fai tal cousa, velo, estás aí. Os programas de pesca, que son todo cousas que como non as faz normalmente, pois ten esa atracción de dicir, joder, interesante. Eu estou pensando que debería haber algunha cousa destas, porque é verdade que dende que terminou Quero ser monja non me satisfixo nada na televisión. Creo que é un pouco o contrario. O sea, de Philip non sei se dicir que é a persoa que coñezo que ten o peor ou o mellor gusto televisivo. O sea, é unha das dúas. Pois eu diría que agora disfruto bastante de Malicia Noticias. Entón, podes dicirme cale se é bo gusto ou mal gusto. É o peor gusto. Que Malicia Noticias, tío. Mira que xa non é tan doente como foi, pero ainda así... Mellorou moito Malicia Noticias. Joder, pero é que o Malicia Noticias, eu intentei velo por corporativismo. Porque un dos reporteiros, Antonio Mosquera, estuvo comigo no instituto. Ah, sí? Sí, era veciño do barrio e todo, en plan, joder, vou non ver porque sale Antonio. Non son capaz, tío, porque é como que intentan ser gamberros, pero facer humor blanco. Entón queda unha cousa que ni fu ni fa. Sí, está en terreo de ninguén todo o tempo. E é moi incómodo de ver. En xeral incómodo. E mira que, sabes, eu sempre defendo moito a TVG, en xeral fan formatos que me parece que están guais e que arriscan, sabes, en plan, cos formatos, verdadeiramente, algúns formatos son raros. 48 horas para o sí. É un formato rarísimo. Un programa moi chulo. Pero moi raro. É unha pasada. E ainda así, estou moi en contra de 48 horas para o sí, porque témome que van a intentar sustituir Casamos con iso, e a min Casamos pareceme o pináculo da televisión. Eso sí que claro. Casamos é o pináculo da Mira, Casamos é o máis próximo que temos nós a ese rollo de slow food, no sentido que para min Casamos é un programa de pura antropoloxía. Quer dicir, é o programa que lle ensinaría a un alienígeno para dicirlle, mira, isto é Galicia é desta forma. Ensinaríalle Casamos, tío. Eu creo que de todas formas que estáse perdendo aí unha sinerxía, porque hai o programa Casamos e depois está o programa Que Casas, que é o que ensinan casas. Sí. Entón podían facer como continuacións, sabes? Vemos a boda no Casamos e depois a casa que se mudan no Que Casas. Joder, coller un show de Truman, sabes? Hai como 10 parellas de Galicia que son que están protagonizadas pola TVG, sabes? Vamos ver todos os momentos importantes da súa vida. Claro, e ven o Que Casas, e se a casa é un Cristo, pois xa van o Galicia Bonita. Despois programas dedicados xa na vellez. Unciones extremas. Claro, unciones extremas. Pois empezo a pensar que todos estes programas como acontecen no mesmo universo narrativo. Buah, sí, claro, na realidade. É o que ten... é o que teño os realities. Son reais, a xente en Casamos casa de verdade, hostia. Se fosen cousas guionizadas serían os mellores actores da historia, tío. De feito, se comenta que antes de emitir programas xa chegaron avisos de que non emitiran porque se divorciaran. En serio? Dice la leyenda que sí. Joder. No, eu creo que unha vez que lle vendes a túa alma ao galloso, emítese.
Eu creo que eso divorciaste, vale, pero emitimos o programa. Se avisas que te divorcias fan outro programa. Vas para o programa dedicado a divorcios do show de Truman galego. Fua. Pois mira, Malicia Divorciamos. Noticias. Vale, non é o mellor programa do mundo, pero máis ou menos a mesma hora, tes o intermedio, e a verdade é que se comparas os dous programas, está claro cal é mellor. Sí, vale, aí sí. Home, Aí te lo pues compro. tamén. E iso que o intermedio antes sí que me facía gracia, pero hai varios anos. Agora... Pensaba dedicar esta parte así como de non sección ao tempo e acabamos falando da sexta, tío. Que decepción. O sea, estou decepcionadísimo con Nosco agora mesmo. Por seguir da sexta, pasa o mesmo con Land Rover e con El Hormiguero. Que ti ves Land Rover así suelto e dis, bueno, é un pouco de sempre. Pero faz tapping polo Hormiguero e dis, bueno, vou volver para Land Rover. É que, quer dizer, algunha vez teño defendido a TVG entre xente que verdadeiramente pensa que non é unha boa canle, e eu teño as miñas reservas coa TVG, cousas que penso que se poderían facer mellor, cousas que non me gustan directamente, pero en todo caso, como cadea, é a máis confiable no sentido de que non me vai poñer de mal humor, tío. E unha cousa que o resto de cadeas non me poden asegurar. E é unha cousa que xa chega un punto da miña vida que valoro que a tele non me poña de mala leche. De feito, faime gracia que hai xente que ve a televisión de Galicia e parecelle mal que non a enfade. Sabes? Ve as noticias e parecelle mal que comenten cousas como pues, o mítico repolo de 3 metros ou o mítico cucho de 2 cabezas ou estas cousas. Que parecen mal. Tamén, obviamente, eu preferiría que as noticias non estiveran politizadas, pero incluso na súa politización fan o mellor que as outras canles, porque nas outras canles é como... disimulan. Vox tal, Ayuso tal, Irene Montero tal, como todo polémica, mentres que na TVG é como Rueda abriu un hospital, Rueda salvou uns orfos, Rueda aquí cuns cachorros, é como todo moi positivo. Home, ti que seguramente o telexornal de Corea do Norte tamén se máis así, pero bueno. Pero sí, de verdade. O sea, o tema este de que non está fundamentado no conflicto é unha cousa a valorar, Verdade que sí, pero da televisión de Galicia, sabes o que está ben? As fotos do tempo. Recordo que quería falar aquí sobre o tempo, vale, xente? Por eso che truxón o fío. É que outro tema que me fascina que as seccións do tempo na televisión cada vez duran máis e máis tempo. Duran moitísimo a día de hoxe. A de televisión española xa a quitaron directamente do telexornal e vai antes e dura como 20 minutos, unha cousa así. É que normal. Cousa... Teñen dúas persoas que dan o tempo. Sí, hai sección fotos, sección didáctica onde explican algún concepto climático, hai unha cousa increíble. Ese é o que eu pago, sabes? É que eu si estou pagando un canal de televisión, eu quero que se me explique o que son as isóbaras. Porque eu xa raias e líome. Pero se mo contan, digo, vale. Pero é increíble, é a única sección do telexornal que é autorreferencial, que explican, sabes, é como se o tipo que te está dando as noticias desde Nova York para explicarche como está grabando, sabes, en plan, no, mira, estamos aquí no medio dunha praza grabando esta cosa, sabes, que está pasando, porque de repente isto hai cuarta parede, sabes, e en cambio no tempo fano cunha naturalidade que xa nin pensamos, tío. E además no caso da galega fa unha labor social moi importante, que é que lle dan unha saída a todos eses xubilados que están no Facebook, no mítico grupo xente amigos de Castrofeito ou veciños de tal sitio, que están seguido aí subindo fotos, e ese grupo son cerrados. Entón, pois, a televisión pública, como bo criterio, está dando un espacio de promoción a eses señores, porque poñen a foto, pero poñen o seu nombre con lugar de onde son. E iso tamén é importante, hai que visibilizar os artistas. A min unha cousa que me gusta moito en España, e isto non pasa en Inglaterra, é que cando a xente manda vídeos co móvil de cousas do tempo, normalmente da chuvia, a televisión, a xente incapaz de facelo sen gritar. E ponen un vídeo así dunha inundación e sempre hai alguén gritando ¡Madre mía! Ou ¡Ay, Dios, como llueve! Nunca vi un vídeo dese sen que alguén gritara ao fondo.
o antolóxico vídeo do volcán de hai tempo de comer. Dá tiempo a comer de sobra. Home, eso, claro, é un tema estrictamente cultural, é como o dos vídeos isto non te xa está, evidentemente estamos fora de todo sentido xa aquí, ¿no? Pero quería comentar unha cosa que me contou Philip unha vez que me fascina, que o xénero este de vídeos de Paraguai sobre xente que conta accidentes de tráfico. Que? E voló. En Paraguai hai todo un xénero específico de xornalístico o que lle dedican todos os días parte do telexornal onde non só contan un sinistro, que aquí se fai, non? En plan, hubo un accidente na carretera de Valga a Pontevedra, non? Senón que sempre hai declaracións dunha persoa que viu o accidente e que en moitas ocasións, se son accidentes de noite e tal, son persoas que están ou afectadas polo shock de que acaban de ter un accidente ou borrachas. Sí, Entón, eso é verdade. Sí que cho contei, moitas veces, claro, saen en recopilacións de vídeos precisamente porque se son accidentes de noite, as persoas que ven o accidente normalmente están borrachas. podedes entrar, recomendo que entres en internet, en YouTube, e poñades como accidente de tráfico paraguayo. Bueno, o mellor saeche algún vídeo así con moito sangue e tal, non sei. Pon gracioso tamén. Entón, accidente paraguayo gracioso, non? Vale, estou de acordo. 3 muertos. Penso que xa compensamos o feito de non termos unha sección hoxe. Bueno, último detalle, para os que sean, que me acabo de acordar, para os que sean fanáticos do tempo, sabede que Meteo Galicia ten cámaras na que podes ver o tempo cal de diferentes sitios, que é o máis parecido aos streamings que falamos antes. Entón ti metes aí e ves pois, o Porto de Camariñas, por exemplo, ou ves os Ancares, e eso está moi guapo. Tamén hai un webcam en Abbey Road e podes ver como os turistas aí cruzan e sacan fotos como os Beatles, pero con tráfico aí pitando. De feito, o fenómeno ese non só Meteo Galicia, senón que hai moitos concellos que fan iso, sobre todo concellos pequenos, que fan un pouco rollo para a xente que está fora e ten morriña da aldea. A miña aldea de León ten unha cámara no medio do monte que está 24 horas ao día grabando a aldea e podes entrar e ver a túa aldea en directo. Opísimo. Eso tamén hai unha web que se chama Cámara Mar, que pos amantes de marítima pois son cámaras que se colocan para o surf. Entón podes ver diferentes playas pois como están. Ves a de Malpica, ves a de Razo. Habrá moita xente. Mira. Hai a versión deso de neve. As estacións de esquí teñen tamén cámaras para que vexas se hai verdadeiramente neve ou non. Un día no Twitch comentamos cámaras do tempo. Idea para unha serie da Galega. Un señor ou unha señora que pasa todo o día vendo webcams de praias e todas as semanas ve por casualidade un asasinato nun das webcams e ten que resolvelo. Joder, por fin unha serie negra da Galega que me interesa. Se ha streamado un crimen. Incluso me dio pode encher o oco deixado por Quero ser monja. Aí o deixamos. En fin, aínda que só somos dous, como sempre, sei que todas estáis desexando ofrecer as vosas historias ao tigre, pero precisamos dunha pregunta ou proposta que vos fago para achar a orde. Como hoxe estamos en petit comité, a pregunta de hoxe vai ser moi aberta e tamén un pouco salvaxe. Propóñovos que digades algo que eu despois teña que censurar en edición e a que me pareza máis imaginativo ou máis bestia, engaña. Mocos. Non podes dicer eso nun podcast que é ilegal. A ver, podes dar un exemplo do tipo de cousa que estás pensando e censuralo despois? Por exemplo, unha palabrota pero moi gorda, non mocos. Ou quizáis unha canción que teña un copyright que despois isto en YouTube non lo censura. Algo así, por exemplo, tamén sería algo. Vale. Vale. Hai un xuramento que escutei unha vez moi grave que é cajo nos 18. Como? Por qué? Dios mío, no expliques, vale, xa acabo de coller. Ten algo que ver co
co leñador fantasma ou algo así. No, ten que ver coa idade legal para votar, ten que ver. No. No? No, é blasfemia religiosa. Nos 18? Os 12 apóstoles, os 4 evangelistas, Jesús, Magalá e Cuparí. Pois a verdade é que casi prefiro que sexa unha blasfemia religiosa en comparación co que estaba dicindo Guillermo. Sí, eu entendía como algo sexual era terrible. No, hombre, no. Volveuse contra min isto. Bueno, Rubén optou polo religioso. Non se me ocorre nada, estaba pensando, claro, algún... No, estou totalmente sen ideas. Unha ameaza de morte ou algo así, nada, non se che ocorre nada. Un Al-Qaeda no fondo. O J. Simpson era... Espera, isto é moi fácil. O rei de España é un... Que fillo de puta. Guau, moi ben. Que se note que tes estudado o Código Penal, sí señor. Buah, como fiamos, xente, como convertimos isto en crítica social, Bueno, creo que pola vía borbónica vai gañar Philip esta sección finalmente. Así que hoxe comezamos coa túa, Phil. De que nos vas a falar hoxe? Sí. Sí, en inglés quere decir mar. Vou falar sobre o mar. Porque, claro, antes, noutros intres, falei de cauces secos de ríos, de Tigro vai a Balca, onde doutrora vivía o tigre do Caspio. Tamén falei de lagos, do lago Balkhash en Kazajistán, do lago Lopnur en China. Así que o seguinte paso nesta secuencia lóxica é falar do mar. E imos finxir que non falei do Titanic noutro momento, que realmente xa é falar do mar. Un apuntamento importante para tradutores, xa que estamos falando de mar. Mar é unha forma abreviada de que nome? María do Mar. Claro. Pero se queremos traducir ese nome a inglés e decimos Mary ou María, xa perdemos esa como referencia marítima. Así que eu propongo como traducción correcta de María ao inglés como Marcy, que é un nome de verdade porque hai unha canción de Joni Mitchell que se titula Marcy, e deste xeito pois entra aí sí. Así que nada, é a miña contribución ao mundo da traducción. Pues pareceme super bonita en realidad, Unha cousa super poética, Phil. Pero ia falar do mar, perdón, é que como terminei e logo dixen, pero non falei do tema. Terminei, levabas 15 segundos. Sí, pero é que claro, mencionei a Joni Mitchell e claro, agora que as súas cancións non están en Spotify, así que xa non existen, non se poden escoitar. Como claro, entroume unha nostalgia, mencionei a Masi, e como, bueno, xa parece moi bonito, un punto moi bonito en que poñer fin á miña intervención. Pero, bueno, supoño que terei que falar sobre estas dúas páxinas de apuntes que teño diante de min. Se queres cobrar, sí. Pois quero cobrar, porque agora mesmo non teño zapatos nos pés. Teño zapatos, pero non están nos pés. Polo cal non ten nada que ver coa miña situación económica, pero sí quero cobrar. E vou empezar usando unha técnica que moitas veces observamos nas series de televisión, en que un personaxe adolescente está tendo unha crise e a súa nai ou seu pai conta unha anécdota que ao parecer non ten nada que ver coa causa da crise, pero ao final sí que se enlaza de alguna forma e permítelle a nai ou ao pai, permítelle impartirlle unha lección de vida ao adolescente. Claro, é unha técnica moi común e sabedes exactamente de que estou falando. No. Iba a reclamar un exemplo, por favor. Pois está chorando
un personaxe adolescente porque están facendo bullying e a nai o pai di, pois mira, eu cando era pequeno tiña un mono que quería moito levaba o mono a todos lados e logo un día pois unha xente matou o mono e tiven que aprender a viver sen o mono. E logo dirá, pois mira, agora están facéndoche bullying, pero máis tarde non o farán. Claro, é a mítica escena, como todas as series teñen unha escena así. Vale, o sea, o que vai sendo un coach de autoayuda, pero en serio, vale. Entón, ou seja, a anécdota que en principio parece que non ten nada que ver co tema do mar, pero que máis tarde sí que se vai enlazar é a seguinte. No último ano de carreira, un amigo prestoume unha serie de 10 novelas de fantasía que se chaman As Crónicas de Belgarath, dun autor estadounidense que se chama David Hediondo. Eu lín esas 10 novelas ao longo de 5 ou 6 semanas, teñen así unha prosa moi fácil, moi lixeira, son moi divertidas, pero é verdade que son malísimas e non as recomendo para nada. Son machistas e racistas, sí, unha bosta. Non sei, bueno, será que tamén teño como recordos entrañables eu con elas, pero a verdade que gardo moi bo recordo delas, joder, elas. Eu tamén, pero son malísimas. Sí, en certa medida estou de acordo. Pero sí tenen algunha idea interesante. Unha delas é como leva as súas últimas consecuencias, digamos, a idea da predeterminación, as profecías que hai en casi todas as novelas de fantasía, a veces parece, porque nestes libros pois non hai un só caso en que o que está previsto na profecía, digamos, non se cumpre. Os personaxes poden queixarse todo o que queiran, pero en tal día, a tal hora, van estar en tal sitio para facer tal fazaña, e é así. E a verdade é que me parece un experimento interesante nun sentido narrativo. Non sei se facía falta escribir 10 novelas para leválo a cabo, pero sí que é interesante. E por outro lado, hai unha raza nestes libros que se chaman os Ulgos, que viven en covas. Pasan toda a vida en covas, e un dos personaxes que ao final se xunta o grupo dos héroes durante estas novelas, pois ten que sair das súas covas. É a primeira vez na súa vida que sae das covas. A maioría dos Ulgos nunca sae das covas. E este personaxe teñe un medo horrible ao ceo, porque sai da cova e de repente non hai un teito, e dalle a sensación de que vai caer cara arriba en toda esa inmensidade. E é bastante parecido a unha fobia común que moitos seres humanos temos, que se chama talasafobia. Sabedes o que é a talasafobia? Sí. Por etimoloxía, talaso é mar e fobia é medo, así que é medo ao mar. Exactamente. É o medo, bueno, nun sentido básico é o medo ao mar, pero normalmente se entende como a un medo a calquera corpo grande de auga, especialmente se non ves o fondo e se non podes tocar o fondo, ou facer pé no fondo. Xa, medo a profundidade, máis ben. Sí, diría máis a profundidade e a escuridade desas augas, como esa sensación de que non sabes o que pode haber aí abaixo. Claro, non lle tes medo a ducharte, teslle medo... Pero unha piscina moi fonda sí que lle tes medo. Por exemplo, sí. Eu creo que até certo punto eu teño talasafobia, porque a verdade é que non me gusta nada nadar en auga se non podo tocar o fondo, facer pé. E creo que levo 4 ou 5 anos sen nadar en auga sen poder facer pé no fondo. Ainda que me parece bastante racional, porque, bueno, nado, pero non nado especialmente ben, e non quero afogarme. Este é un espazo seguro para a xente con talasofobia, tranquilo, Phil. Pois, sí, dame bastante medo afogarme. Sei que é ridículo,
e xa non me sinto Bueno, a como ver. un home de verdade, pero a verdade é que a idea de afogarme pareceme así non tan guai. Eu sei que isto é un pouco mítico, o sea, un pouco tópico, pero eu creo que a xente do interior temoslle un pouco sempre de medo ao mar neste puro sentido de que parece como que afogar é destas cousas que entran dentro do posible, sabes? Dunha morte plausible que che podería acontecer, así como outras non parecen tan reais, non? E incluso a xente do mar dicía que antes que non valía a pena aprender a nadar, porque nadar no mar solamente sirve para morrer cansado. Xa moita xente mariñeira que pasaba moito tempo no mar e non nadaba nada ben, en realidade. Sí. Bueno, pero de todas formas, chavales, eu sou un voluntario en Cruz Vermella do Mar, hoxe talasofobia cero, non pasa nada. Estás aquí para que nos sintamos seguros, Rubén, estás aquí. Pois estás facendo moi bo traballo ali. Oxalá eu tamén fora Rubén facendo ese traballo. Vale, continúo. Sí que me interesa o mar. Saberedes a esa cifra que sempre aparece en, non sei, nas noticias ou documentais que din que máis do 80 ou máis do 90% do mar está aínda sen explorar. E de feito, eu quería saber exactamente que significa eso de que non está explorado, se quere dicer que non cartografiaron o fondo con certo tipo de instrumento ou se non houbo sumersións a certas profundidades en diferentes capas do océano. Que significa? Fixen a pregunta na páxina de Reddit de Ask Science e rexeitáronme a pregunta e dixeron que me informara mellor antes de facer a pregunta. Joder, entón pero pa que estaba de fixen a Ask pregunta Science. para informarme, pero non, parece que teño que informarme mellor. Intentei ir ao colexio, pero me dixeron que estudase, sabes? Non entendo. Así que non sei que significa que máis do 90% do mar segue sen explorar. Así que decidín realizar unhas investigacións máis. Primeiro fun a páxina de Reddit con teorías da conspiración. Vin que hai un señor que cree que hai unha cidade mineira debaixo do mar que leva séculos dando voltas cerca dos cumes de Lapu-Lapu en Filipinas, minando algo. E como realmente non necesitas probas para como engadir cousas ás teorías da conspiración, pois o que eu diría é que Lapu-Lapu é o nome do cacique cuxos soldados supostamente mataron a Magallanes en 1521. Pero o que vou decir eu é que realmente Magallanes non morreu, senón que baixou debaixo do mar e construiu esta cidade mineira para buscar El Dorado e segue dando voltas por aí. O sea, que guapo, mestura de Atlántida, El Dorado e o Rei Sebastián con Magallanes. E Reddit tamén. Un combo. Por lo que sexa, o Reddit das conspiracións ten menos requisitos que o Reddit Ciencia. Non sei por qué. Sí, aí non... Bueno, non. Aí se les artigos científicos dinche que te informes mellor. É como o contrario. Pero Me falta un pouco de steampunk. Ese sería mallao. Pois, ou non, porque ninguén sabe como é a cidade mineira, porque non existe. Claro, dis cidade mineira e imagínome Asturias, sabes? Non sei. Sí, pero, perdón, non o expliquei ben. Cidade mineira no sentido de que a súa función é minar, pero está debaixo do mar e ten rodas. Ah, vale, vai no fondo do mar. Perdón, expliquei no mal. Si, vai no fondo do mar e ten rodas. Vale. E non sería mellor que tuve hélices. Pero construíuse no século XVI. Non tiña a mesma tecnoloxía que agora. Claro. Pero teño que recoñecer despois de todo isto que a páxina de Reddit de teorías da conspiración pareceume incluso a min, pouco científica. Así que usei fontes máis rigorosas para investigar, que non son Wikipedia, por certo, son blogs. Mellor.
fontes máis rigorosas para investigar sobre as diferentes capas do océano. Porque o océano non é homoxénea, senón que ten capas como unha cebola ou un ogro, como Shrek. E vou vos explicar en termos científicos as diferentes capas do océano. A primeira capa é a intermareal, e non vou falar da capa intermareal porque me parece unha capa cobarde que non sabe se é mar ou se é terra. Este é a zona de baño que todos coñecemos, pero a min pareceme que terei que decidir cal é, mar ou terra. Así como un dato, a zona intermareal miña avó chamáballe a barba da marea. A barba, Pois é un nome chulo. Como, como que a escuma das ondas é a Claro. que fai a... Que guapo. É un dato que me gusta. Rubén aporta que teño que fermosura ao decir podcast. que como é un dato sobre a zona intermareal non me interesa, porque é unha zona... xa é collín manía. Ainda que é certo que é a única zona na que me baño eu, como non quero afogarme. Bueno, pero a primeira zona así de verdade do mar é a capa epipeláxica, que se estende até 200 metros de profundidade. Aquí toda a auga está mesturada, ten unha temperatura bastante estable até os 200 metros de profundidade e hai moita luz, hai moitos animaliños, hai moitas cousas, é unha zona bastante chula, pero como hai moita luz e vese bastante ben, imos seguir baixando as zonas máis escuras, onde é máis difícil ver as cousas e necesitades as explicacións de Philip derivadas de blogs sobre as cousas que ali hai. Ciencia. Así que por debaixo da zona epipeláxica é a capa mesopeláxica, que se estende dende os 200 metros até os 1000 metros de profundidade. Até aquí chega aínda un pouco de luz solar e é unha zona bastante guai porque hai peixes espada e tamén hai anguías lobo, e as anguías lobo teñen cara de señores maiores enfadados. E aquí tamén atopamos a termoclina, que é unha zona en que a temperatura baixa rapidamente a medida que aumente a profundidade, porque a enerxía solar non chega. E temos que lembrar esa palabra termoclina para despois, porque vai ser moi importante no sentido de que a vou dicir unha vez máis noutro momento. E como seres humanos nos creemos o centro do universo, obviamente teño que dicir quen foron os primeiros seres humanos en chegar vivos até a zona mesopoláxica. E foron precisamente os estadounidenses Charles Beebe, Carlos Bebé, e Otis Villavares en 1934, que baixando na súa batisfera, que foi unha esfera de aceiro suspendida dun cable que se manexaba dende a superficie, Donada por Batman. pois baixaron até 920 metros. Pero non sería até 1949 cando Otis Villavares chegaría á seguinte capa, a zona batipeláxica, que leva o nome de Batman. En honor ao Marqués de Batman. Chegou a 1400 metros nunha batisfera modificada chamado ventóscopo. A zona batipeláxica esténdese dende os 1000 metros de profundidade até os 4000 metros de profundidade. Vos estades vendo a nova serie do Señor dos Anéis? Sí, xa acabou a primeira tempada, vaya. Pois eu non, porque teño Netflix. Pero parece ser que moitos fans están ríndose dun diálogo moi torpe que hai en que un personaxe di que os barcos flotan porque miran cara arriba e as pedras se fundan porque miran cara abaixo. Joder, pero unha cousa poética no contexto da serie, ademais. Dice como unha especie de refrán. Como Bueno, eu non vin a serie, só digo que é como un meme. Pero aplícase bastante ben a zona batipeláxica, porque aquí hai moitos peixes que teñen os ollos somente no lado superior do corpo. Como teñen os ollos como no mesmo lado da cara, para poder mirar cara arriba e ver as siluetas doutros animais, porque aquí chega un pouquichiño de luz solar. Insuficiente para que a detectemos os seres humanos,
pero está aí. E vendo as siluetas dende abaixo, pois poden comer eses animais ou poden escapar deles. Literalmente na cova de Platón, esos peixes, tío. Literalmente, se a cova de Platón fora o mar. Claro, pero aí hai un problema, porque entón o que suba para atrapar a silueta ao mesmo tempo estáse poñendo a tiro, non? E ese é o gran misterio da zona batipeláxica. ¿Quieres ser cazador o quieres ser silueta? Qué guapo como intro de serie ou algo así, eh? Qué guapo, en realidad. Vale, que hai debaixo da zona Batman? Vale, sí, debaixo da zona Batman temos a zona ten un nome aínda máis difícil que lembrar. Non, mentira, é a zona abisal, porque é un abismo. Que ven do grego, abismo, que quere dicer sen fondo, porque os gregos eran tontos e pensaban que o mar non tiña fondo, cando sí ten fondo. Que panolis. Sí que me lembra unha historia que me gusta que che contan nunha visita guiada a unhas minas antigas minas de carbón que hai en Gales. Aí hai como un pozo, un charco que chaman o pozo sen fondo. E din que durante anos os traballadores da mina tiraban os escombros no pozo sen fondo, the bottomless pit. E calculouse que se tiraran centenares de toneladas de escombros nese charco. E algún día dixeron, pois isto é increíble, temos que medir iso. E medírono e tiña 7 metros de profundidade. Dixeron, como pode ser que tiraron centenares de toneladas de escombros neste charco e só ten 7 metros de profundidade? Pois claro, antes de tirar todos eses escombros tería un pouco máis de profundidade. Ah, en serio? Buah! En serio? O encheron todo. En serio? Que guapo. O sea, tamén que casualidade, sabes? Xusto estaba a punto de rebordar cando se puxeron a medir. Claro, se rebosaba, pois tiñan que sacar todo o escombro para poder tiralo outra vez, porque senón non tiñan onde tiralo. Joder. Bueno, a zona abisal. Hai unhas cousas interesantes aquí. Primeiro, o primeiro ser humano en chegar até ali é o malvado Edwards do creepypasta sobre o Titanic. Porque o Titanic efectivamente está na zona abisal, que se estende dende os 4.000 metros até os 6.000 metros de profundidade. Hai dúas cousas que quero resaltar sobre a zona abisal. Primeiro, a zona abisal cubre o 60% da superficie da Terra e, en canto a volume, constitúe o 83% do volume dos océanos. Aquí, como non hai luz, os animais comunícanse coa bioluminiscencia, con bacterias que producen luz, que poden vivir nas súas antenas, na súa pel, e comunícanse con diferentes sinais e secuencias de luces. E podes ver vídeos realmente preciosos destas formas de comunicación animal en internet. Cando estaba preparando esta sección, vin un vídeo da BBC en que ves estes animais e din algo que dixen antes o de que os seres humanos nos creemos o centro do universo e vin unha destas cousas que dis, pois non. Claro, nós comunicámonos falando, normal, o máis común é con sonido ou escribindo, pero se o 83% do océano está na zona abisal, pois realmente estamos falando dun volume de auga increíble. É un volume en que poden existir os seres vivos que é moito maior que a superficie, os continentes. E din neste documental da BBC que moi probablemente as secuencias de luces na escuridade sexan a forma de comunicación animal máis común na Terra. E non o sonido. Que guapa esa idea. Pero guapísima. Ten sentido, claro. Sí, é como un destes datos ou feitos que che din e como dis, hostia, pois nunca o mirara así, sí, como polas dimensións deste espazo da que estamos falando, pois ten sentido.
Claro, rollo que os alienígenas somos nós na Terra. Bueno, terei que ir terminando. Hai unha última zona da que falar, que é a zona adeopeláxica, que ven do grego para dizer o inferno, que é todo o que hai máis alá dos 6.000 metros de profundidade, que representa realmente case metade da profundidade total do mar, dende os 6.000 metros até case os 12.000 metros, pero realmente só constitúe o 0,25% do fondo marino. Estamos falando das famosas trincheiras ou foxas, a máis famosa sendo obviamente a foxa de Marianas en Guam, das cales hai máis ou menos 46 no mundo e a maioría está no Océano Pacífico. Aquí a presión da auga pode chegar até 8 toneladas por pulgada. E tamén é onde no 2012 James Cameron descubriu os Navi, creo. Que? Non sei se confío moito nestes blogs. Pero bueno, no 2000, Eso é completamente certo. esta é a parte máis chula. No 2018, o Dr. Mindwei Zhang, que é un nome chino e non o vou traducir, o Dr. Mindwei Zhang descubriu unha zona aínda máis profunda da zona da foxa de Marianas, coberta por unha termoclina de sulfuro de hidróxeno. Aí dixen a palabra termoclina outra vez. De sulfuro de hidróxeno? Sí. E baixaron por debaixo desta termoclina, pero lamentablemente resultaba que esta zona da adeopeláxica está cheo de megalodóns. E escaparon os megalodóns, empezaron a comer xente a mansalva e foi necesario contratar a Jason Statham para matalos utilizando as aletas dun submarino como unha especie de espada. E a película Megalodon ten unha aprobación de 46% en Rotten Tomatoes e Metacritic. Sei que queres acabar aí a sección, Phil. O sea, eu comprendo que queres que sexa o final. Non, porque tamén di conclusión. Debaixo nos apuntes di conclusión. E a conclusión é que tedes que memorizar toda a xerga científica que cuspín aquí. A ver, o termoclina xa os tiña na memoria guardado, E despois os batipeláxico é imposible de esquecer, que queres que che diga? Bravo, Batman. Claro, é que... Vou non resumir, mira, Intermareal, unha merda. Logo, hai unha zona fótica e hai peixes de espada. Otis Vilavares e Batman. Logo, tamén hai peixes que miran cara arriba. O Edward chegou a avisar primeiro. Logo, hai os Navi viven na foxa de Marianas e hai megalodóns. Pois moi ben. Despois de escoitar 2 veces a sección de Philip, na que, joder, foi interesante. Sí, o sea, as cousas verdadeiras foron interesantes e as que foron mentira tamén. Que hubo mentiras. Sí, pero queda para a disposición do público a distinción entre elas, que é moi complicada. Pasamos xa a última sección do programa de hoxe, que o que soltou unha barbaridade máis lixeira foi o Rubén, así que tú é a palabra. De que nos vas a falar hoxe, Rubén? Pois eu traio para abrir boca un souvenir da viaxe que fixemos de polo a polo en 5 aves. Traio unha historia que me contaron os Inuit e que ahora ofrezo ao oráculo, que sabe máis. A historia que me contaron os Inuit é a dunha manada de lobos, que nunha viaxe na busca de caza nunha noite como a de hoxe, con moita chuvia e moitos tronos, quedaron illados nun iceberg. O vento e as correntes arrastraban o iceberg mar adentro e condenaba os lobos a unha morte segura de fame e sede. Os lobos entón, véndose perdidos, puxéronse a cantar. Non o canto arrepiante das noites de cacería, senón o canto triste dos cachorros cando quedan sós, de súplica para a nai de todas as criaturas, que vive nun templo no fondo dos mares, na zona abisal. Pedíanlle que non os deixase morrer ali, que tivese compaixón deles. E o canto conmoveu a nai de todas as criaturas, que se apiadou deles. Entón levantou unha onda, grande como un abrazo, e acolleu os lobos no seu seo,
para logo convertilos en candorcas. E diso veño falar hoxe, das candorcas. Imos coñecer un pouco máis a este animal que, aínda que sempre estivo nos nosos mares, desde 2020 colleu especial querencia a nosa costa e dar resposta ao que tantas horas ocupou o telexornal de Televisión de Galicia. Por que se botan os veleiros? Non vos sorprenderá nada que eu vise unha sección sobre candorcas en cuarto milenio. Non é para menos, a verdad. E por que se bota os veleiros? Polas cores ou pola forma? Vamos por partes. Empezamos polo primeiro. Que é unha orca? A estas alturas, nacidos nos 90, pouco hai que dicir sobre o que é unha orca. Todos temos en mente a Willy, aquela candorca da película que se caracterizaba por ter a aleta dorsal enroscada. Non sei se vos acordades. Sí. Pois ben, esta característica, a aleta dorsal enroscada, é propia das candorcas en cautividade. É unha atrofia froito do pouco exercicio. E é o que acontece cando un animal acostumbrado a desprazarse miles de kilómetros polo mar queda confinado nun tanque que, por moi grande que sexa, pois non é o océano. Estas aletas, en plena forma, poden medir 1,80 m de longo. What? Segundo Foralturas, é o que mide Bad Bunny e é máis do que miden Kim Kardashian, Bob Marley ou Manuel Franco. Estas aletas sirven para identificar os individuos salvaxes. Unha, porque se ven moi ben cando nadan, porque é 1,80 m de aleta, e outra porque teñen patróns de manchas e cicatrices que lles son característicos, son como as pegadas digitais. E igual que os lobos dos que proceden, as candorcas pois son animais sociais. Grazas a que identificamos os individuos pola aleta, sabemos que se agrupan en manadas matrilineais, máis ou menos grandes. As hembras van formando manadas e os machos vanse movendo polos grupos de hembras. A avoa nai e as fillas poden formar un grupo e os machos pois, van entrando e saindo segundo as hembras estén en período fértil. E é un recurso pois, para evitar a endogamia, que acostumbra a ser problemática. Mais ou menos canta extensión de mar constitúe o territorio por un lado de cada manada de femias e por outro lado de cada macho? É dicir, cruzan todo o Atlántico ou adoitan estar máis ou menos na mesma zona? Pois depende, a ver. Candorcas hai en todos os océanos do mundo. Están desde o Ártico ao Antártico, no Atlántico, no Pacífico e incluso entran no Mediterráneo. Dispós dos territorios, pois, como son animais mariños, é difícil de tipular. Por exemplo, hai a familia de orcas do Estreito, sábese que no inverno, no verán, están polo Estreito, que é onde están os atúns, pero logo non sabe moi ben para onde van. Entón é difícil de estimar. Claro, é máis porque hai candorcas que son residentes dunha zona e forman grupos máis reducidos e outras que chaman marítimas e forman pois, grupos moito máis grandes. Entonces, pois, é difícil calcular a extensión dun territorio unhas candorcas. Pero, bueno, alégrome de que che fixera unha pregunta que sabes a resposta e foi moi interesante. Unha cousa, se che fago algunha pregunta e non sabes a resposta, tú dime que me informe mellor antes de facerte a pregunta. Digo che que busques no Google. Claro. Dentro destes grupos sociais, máis grandes ou máis pequenos, un elemento fundamental é a comunicación vocal. As candorcas ten un repertorio de sons que cumple diferentes fins. As vocalizacións que fan son 3. Au! Chamao! Eses serían silbidos e chamadas. Tamén temos os clics. Os clics... Pero fai os clic agora, Philip. Que pasou? Os clics, como vai evitar Philip, son sucesións de chasquidos que non ten finalidade social, son para ecolocalización, son un sonar. Ah, vale, sí. Hai moitos animais marítimos con sonar, sí. Os cetáceos prácticamente todos. Todos, sí. E pois están os silbidos tonais. Philip, por favor, silbido. Que se utilizan durante a interacción social máis próxima.
Poderíamos decir que son como ronroneos ou como conversacións pequenas. E por último están os chamados modulados, que son os máis potentes. E utilízanse polo xeral durante a caza ou os desplazamentos para comunicarse con outros especímenes que se encontran fora do rango de visión. Isto podría ser máis ou menos equivalente aos ouveos dos lobos dos que proceden. Dentro deste tipo de chamadas hai uns que se chaman os discretos, que son característicos de cada familia de orcas, son dialectos. Eses serían o dialecto de Groenlandia, que vai imitar a Phil. E agora si, por favor, me imita o dialecto do Mediterráneo. ¡Ey! ¡Ven! ¡Dios, me cago en Dios! ¡Ven aquí! Tamén Tiene acento de Valencia. Esta similitud ou diferencia entre os dialectos sirve para que as candorcas saiban se son parentes máis ou menos próximos. Isto serve, por exemplo, para asociarse con outros grupos por proximidade ou, no caso dos machos, para evitar reproducirte con túa prima. Ostras, é unha cousa lingüística. Igual non lingüística, como podría falar dunha lingua humana, pero sí discreta, no sentido de que son sinais moi claros que se repiten e que cada familia de orcas ten os seus. Entón, canto máis próxima sexa esa familia, como proveñen dunha mesma familia, pois falan igual, digamos. Pero é lingüístico no sentido de que teñen códigos e as variacións son graduais. Sabes? Igual non falan exactamente como o meu dialecto, pero é abondo parecido para que o recoñeza como próximo, non? Claro, ou o contrario, para decir estes non son parentes. Que guapo. Iso é algo que pasa con moitos animais ou é algo particular das candorcas? Pois pasa con aves tamén, volvemos a ornitología. De feito, hai un caso moi curioso que é o dos ferreiriños, que hai varias especies de ferreiriños, non? Agora vamos a falar do ferreiriño abelleiro, o ferreiriño azul, que cando a nai cree que non vai poder cuidar dos ovos, o que vai meter os ovos no da outra especie, para que a outra especie cuide os seus fillos, mas os da nai intrusa. E eses, por exemplo, ferreiriños abelleiros que nacen cos azuis, aprenden a cantar como os azuis. E dispós de grande teñen o canto dos azuis. Aí podes diferencialos ti por esa vía. Que guai. Claro, ou incluso, no caso dos estorniños, por exemplo, aves que se moven en grandes grupos, teñen como unha especie de dialectalización forzada, que é como para distinguirse ante as hembras de outros machos, o que fan é aprender sonidos. Entón, de repente, escuitas un estorniño que sabe imitar un timbre, ou que imita unha serra, ou que imita o claxon dun coche. Aquí xusto ao lado da casa a mí pasoume unha vez, escoitei un estorniño imitando o son dun martelo hidráulico. Estaban facendo obras e de repente penso, pero por que a estas horas están facendo obras? E non, era un estorniño imitando. Tamén os corvos o fan. Pero sí, en xeral todos os animales que teñen comunicacións así vocais máis especializadas, digamos, tenden a ter dialectos, o mesmo que nós temos dialectos e linguas polo propio uso, non? E además, no caso das candorcas, estes dialectos pois tamén poden deberse a que teñen diferentes estrategias de caza, é dicir, teñen culturas, non só dialectos. Por exemplo, as candorcas no seu territorio saben que teñen un recurso. Pode ser que se poden alimentar de baleas, ou que teñen focas disponibles, ou que teñen atúns, ou que sexa. Entón, en función de cal é a presa potencial, desenvolven técnicas de caza propias de cada familia de orcas. Que guai. Herdan os tipos de caza, vai. Efectivamente. Por exemplo, as familias de candorcas especializadas na depredación de baleas pasan unha técnica moi similar a dos lobos. A manada fixa un exemplar e comeza unha cousa de derribo. Van perseguindo a balea, mordenlle nas aletas ou na cabeza ou golpeana ata que se cansa e
e a consiguen matar. Sí, a típica hostigación dos lobos, sí. Claro, pero familias de orcas de sitios onde non hai baleas e que se especializan en peixes azuis, tipo sardiñas, fan técnicas similares ás dos arroaces. Pastorean os cardumes e acorrálanos contra a superficie. E cando xa está o cardume agrupado, pasan por debaixo dos peixes e bumba, danlle un golpe ca cola e atuntan o cardume todo. Buah, que guapo. Claro, máis que teñen unha fisionomía tan potente que permite moitas variedades. Despois atacar de moitas maneiras, por decirlo así. Claro, se buscades ataques de orcas en YouTube encontrades estrategias tolísimas. E quizás unha das máis tolas son as que desenvolven en colaboración cos seres humanos. Porque, igual que analizan as presas disponibles, tamén analizan o resto de predadores. E no caso os seres humanos aprenderon a crear colaboracións. Hai un caso moi coñecido, ou igual non tanto, que acontece ao sur de Australia, dunhas candorcas especializadas na caza de baleas. E dinose conta que os humanos da zona tamén cazaban baleas. Entón, o que discurriron foi: a manada de candorcas comeza o ataque a unha balea. E no acoso van levando a balea ata unha zona pouco profunda, onde o grande cetáceo non poida fuxir submerxíndose. E unha vez que esa balea está acorralada, unha das candorcas vai ata o porto e comeza a golpear a auga coa cola. E ese é o sinal. What? Os baleeiros do porto collen entón as súas chalupas e os seus arpóns e seguen a esta candorca, que os guía hasta onde as outras tiñan acorralada a balea. Que dis? Os baleeiros rematan a balea e deixan que as candorcas coman a lingua da balea. Unha vez que a devoran, as orcas retíranse e os homes levan a balea para a terra. En serio? En serio. Idea para un capítulo da serie sobre os webcams. Un dos asasinatos é que o asasinato é un pescador, pero fai que a candorca mate a víctima. E o señor que está en Muxía vendo todo nun webcam, pois ten que convencer a policía de que pasou isto. Ostras, é que... O sea, falla coña Phil, pero é que a propia premisa é tolísima, vaya. O sea, que vayan as candorcas a avisar os notas de que atoparon unha balea... Claro, que Que son... tolo. Sí, claro, sí, é increíble. É propio dunha familia. E tamén acontece nas candorcas do Estreito de Gibraltar que saben cando os barcos están pescando. E as almadrabas e todo iso. E as almadrabas baixan a moita profundidade. Entón, entre que a almadraba sube desde o fondo hasta a superficie, elas aproveitan que os atúns xa están aí encerrados e entran a almadraba a collelos. Sea, aproveítanse das artes de pesca humanas, roubar a pesca, digamos. Sí, Proban as facer cousas pillaxe. dos demais. Notase que esas candorcas xibraltareñas son británicas, De feito, eu tamén vin unha que seguramente viches no YouTube, porque viches que dixeches que hai moitos vídeos de cazas de candorcas, pero cando estaba buscando información para a miña sección, e vin un moi chulo en que hai unha foca no medio dunha placa de hielo e non poden alcanzala, así que como 3 ou 4 nadan rápido debaixo da placa de hielo, creando unha onda que rompe o hielo para poder comer a foca. Sí, para desestabilizar o xeo e que a foca esvare e caia, non? Pero neste caso non é só que resbale, senón que rompe todo o hielo. Crean unha onda que rompe todo o hielo e xa cae a auga. What? Tamén é moi vistoso o caso... Estas creo que son as orcas do... Son as da Antártida, por aí, creo que son. Que cazan as focas botándose a terra. As focas están na zona intermareal, que xa sabemos que é unha purria, entón, cando a candorca ve que hai unha foca máis ou menos cerca, o que fai é coller velocidade e vararse, e meterse a terra e collela. Ostras, é como volve despois.
Cando ven a ola de volta, gira, sabe? É unha técnica, Ademais sabe que os de Greenpeace van ver para empuxalo. No, Outra pero- técnica de colaboración. pero además son conscientes de que é peligroso, porque esa técnica ensínanlle as crías en zonas donde a nai poida sacalas, en caso de que ela non sea capaz de salir. Claro. Home, que ten moito risco, quedas varada, aí fuches. A menos Claro, que veña claro. Greenpeace. Entonces eso, vemos que temos un animal moi intelixente e que pasa coas interaccións cos barcos? Por que se botan os veleiros? Pois Porque no mar ou eres cazador ou eres silueta. Pois as responsables son concretamente as focas as candorcas do Estreito de Gibraltar. Estas, pois eso, no verán están na salida do Estreito de Gibraltar esperando os bonitos e despois veñen cara ao norte, bordeando a península, pois detrás dos bonitos. Pero cando no 2020 aconteceu unha cousa insólita, que unha destas familias, en vez de seguir cara ao norte, dou volta para o estreito. E é a partir dese momento cando empezan as interaccións. Ao principio foron identificadas 3 candorcas nos ataques, que foron coñecidas como as Gladys. As Gladys son 3, a branca, a negra e a gris. E a medida que se tomaban datos de outras interaccións, viuse que non eran solo estas, sino un total de 11 candorcas involucradas nas interaccións, dunha familia un total de 14. Hai 3 que se rexistraron nas zonas da interacción, pero non participaron no acoso aos veleiros. Estas interaccións seguen sempre o mesmo patrón. Perseguen o veleiro e morden os lemes, morden as orzas, golpean a cabeza, arrástrano. E se ven que hai resposta, ven porque o patrón xira o timón e eso dá unha resistencia ao mordisco, ou porque alguén berra desde a cuberta, a interacción continúa, chegando a romper partes dos barcos. Porén, se desde o barco non hai resposta, as interaccións acostuman cesar ao pouco tempo. E a pregunta entón é: por que este comportamento? Claro, é moi confuso isto. O sea, se non acontece nada, paran. E dis que empezou cando volveron a Gibraltar, cando normalmente seguían para o norte bordeando. Sí, de repente un cambio dunha familia de candorcas na súa ruta migratoria e a partir desa volta atrás empezan as interaccións. Ostra, e por qué? Pois barallas ao principio a posibilidade de que sexa como reacción a un encontronazo cun veleiro que fixo que desenvolvese unha actitude defensiva. Porque nunha das Gladys, nas fotos vese que ten marcas dun encontro cunha hélice dun motor. Tamén se propoñía que fose unha especie de cacería pola dependencia ás respostas do veleiro, que o confundisen con algún tipo de animal e que por eso se deciden a atacalo. Claro, esa é a resposta, entenden que é o animal defendéndose. Claro. Xa. Mas o certo é que non se aprecia nas grabacións nin nos testemunhos das interaccións unha actitude realmente agresiva por parte das candorcas. E incluso hai fotos nas que se ven as Gladys acompañadas por arroaces. Entón, non habendo actitude agresiva, unhas hipóteses máis fortes arriba da mesa é que lles fai chiste. Non pode ser, que dis? Que as candorcas entenden o que é o veleiro, saben como reacciona, sabe que poden interactuar con el e parece divertido. Buah, a tesis ludita, tío. É unha movida, O xogo É unha movida. final é unha mostra de inteligencia. Claro, e a máis sempre se falaba o sea, o da tese ludita era o rollo este de que sempre se falaba de que había certo bias pola parte de moita históricamente os antropólogos ou as ciencias sociais que cando miraban para o pasado nunca valoraban o xogo, a broma, as cousas que se fan só porque son divertidas de facer ou porque son raras e a súa propia rareza é o que as fai interesantes, non?
E claro, supoño que, claro, dende a bioloxía pode haber certo nesgo tamén nese sentido, non valorar que os animais poden facer as cousas porque lles fai grazas, sabes? Claro, e ademais no caso das candorcas sábese que teñen predisposición ao xogo. E incluso acontece pois de investigadores que estiraron xoguetes e as candorcas xogaron con eles durante moito tempo. E ao final, o desenvolvemento de técnicas de caza pois seguramente tiña que ver nalgún momento empezara como un xogo. Co xogo, sí. A ver, eso velo nos cans. Os cans xogan Claro. a que se pelexan, a que cazan, sabes? Os gatos pequenos literalmente xogas con eles a que cazan ratos. Claro. Entón é esta, que o fan porque lles mola. Entón, A mellor solución, sinceramente. A máis cachonda. claro, eu conta que sempre estiveron aí. Tamén por eso chama a atención o xiro este do 2020, porque, por exemplo, meu tío que é mariñeiro e tamén contaba a veces de ir a pescar ao caladoiro de Sarabia, que é un caladoiro que está mar adentro, diante de Camariñas, máis ou menos. E estaren pescando os ollo moles e veren as aletas de estaren as candorcas pendentes de que é o que estaban facendo e ver como se podían aproveitar. Que guai. Pero claro, estes pasos duraban ao mellor 2 semanas, que é o que tardaban en cruzar. Pero ahora colleron o gusto a esta zona, entón dan esa volta. Entonces, temos que aprender a convivir con elas. Nos próximos anos haberá que ver se este costume remite ou vai a máis, e nós tenemos que desenvolver protocolos pois, para evitar estas interaccións ou para reducilas o máximo posible. Pero o único que podemos concluir, sabendo que son animais intelixentes e que son capaces de desenvolver a súa propia cultura, pois que son sus costumbres e hai que respetarlas. Ostras, é interesante, en particular porque como que xa temos certa... Concordamos un pouco como sociedade en que hai certos animais que as consideramos moi intelixentes, non? E que parece que hai como algúns baremos para considerar animais especialmente intelixentes dentro do conxunto dos animais. E é interesante tamén dende a perspectiva histórica, non? Porque como que quizáis históricamente houbo outros momentos da historia en que determinados animais desenvolveron este tipo de dinámicas, mas claro, aprenderon que co ser humano non sae moi rentable andar de broma, non? E teño a sensación de que ás veces tamén dende certo discurso ecoloxista fálase, por exemplo, co lobo. O lobo nunca ataca ao home, o lobo unha convivencia pacífica cos animais. E entendo que o que pretenden ou cal é un pouco a ideoloxía subxacente, pero claro, dito así, resulta un pouco naif, non? Porque os lobos non atacan ao home porque aprenderon que atacar ao home é mala política, sabes? Claro. En plan, que igual ti matas o lobo a un home e eles matan a metade da túa manda, sabes? Non é porque teña unha especie de vontade pacifista de convivencia co outro depredador, é porque aprenden. Claro, ao final, pois, é unha cuestión de presa potencial. Claro. Seguramente en algún momento algúns antepasados do lobo pois sí que depredaron seres humanos e incluso pois na India creo que é bastante frecuente que haxa ataques de lobos a persoas, pero claro, sí. Ao final é unha guerra fría. Se o depredado saca unha forma de defenderse, pois o depredador aí non ten que facer. Non, é unha guerra armamentística. Eu lembro do primeiro episodio do Tigre, cando estaba preparando, buscando cousas sobre os tigres, que agora, por exemplo, o tigre do Caspio xa non existe precisamente porque atacaba o ser humano, así que o ser humano terminou matando a todos os tigres. E lembro que en China, nos documentos oficiais de hai 1000 anos ou así, había moitos tigres, tantos que cando un grupo de tigres chegaba a un pueblo, por exemplo, empezaba a matar xente, utilizábase nos documentos a mesma palabra como se fora un brote dunha praga ou dunha enfermidade. Dicían o equivalente un brote de tigres, porque de repente aparecían un montón de tigres. Que guapo. Tratar o tigre como un virus, sabes? Claro, isto tamén me acordo un documental que vi unha vez
que oxalá acordarme do nombre, pero non me acordo, que era como que combinaban diferentes partes de animais buscando crear o depredador perfecto. E creaba unha especie de león negro, unha potencia de caza tal, que a única presa que se volvía sustentable para ele, é dicir, que tuvera suficientes, era o ser humano. El principio de conto de Lovecraft ou algo así. Sí, sí. Que ao final son cousas de recursos, non? É como pois, a colaboración está cos humanos para cazar a balea. Si con ese competidor consigo facer unha simbiose, pois mellor pos dous que estar peleando por un mismo recurso. Que tamén se daron casos da pelea polo recurso, dos baleeiros cazar a balea e ir ás candorcas a comer esa balea. Claro, a cousa é que nós xa estamos nun momento social onde como que esta dinámica resulta problemática para nós, non? Entón, xa non nos parece tan razonable relacionarnos coa orca no sentido de, en plan, isto que faz non nos gusta e vamos a matar a todas as que pillemos polo camiño, non? E entón, claro, se non entras nesa dinámica, cal é o punto intermedio que nos resulta aceptable? Segundo Andrew Barron sería darlles cocaína. A tortura. Claro, negociar coas candorcas. Como entras a negociar con elas? Cales son os termos que elas poden entender como cesión a cambio de non andar xogueteando cos barcos, sabes? Plantea a problemática de como te relacionas en condicións de pseudo iguais con animais de outra especie, que é algo que nunca fixemos como especie en toda a nosa historia, sabes? Claro, isto non se está movendo no dereito, co tema de darlle dereitos a certos animais. Sí. Non é problemático nese sentido tamén. Sí, sí. A nivel xurídico é extremadamente complicado porque, por exemplo, estas propostas que hai agora de considerar os animais... Tradicionalmente os animais, a pesar de que isto só é duro para os animalistas tal, tradicionalmente os animais para o dereito son o mesmo que calquera outra cousa. Son cousas. O sea, o mundo estaba dividido entre cousas e persoas. E eso a nivel xurídico é rendible porque é como unha liña dura. Sabes? Temos claro que son persoas e o que non son persoas é todo o demais. Se colocas os animais como un punto intermedio, a nivel xurídico todos son problemas. Porque ata que punto lle recoñeces dereitos? Ata que punto lle recoñeces axencia, responsabilidade? Non está nada claro. E ni sequera, porque, bueno, falamos aquí, por exemplo, das candorcas e falamos de que teñen certas lóxicas que nos comprendemos, non? Herdanza, cultura, familia, pero con animais que funcionan dunha maneira completamente diferente, como encadres? Por exemplo, os oviños do ferreiriño que se deixan no niño doutra ave poden considerarse xurídicamente menas ocupas. Eu creo que sí. E hasta aí. Pois moi ben. Soa xa o tigre de The Omens e iso significa que chega ao seu fin un novo episodio do Tigre do Futuro. Saímos hoxe do oráculo coa auga xa ata as orellas. Primeiro pensábamos que iba a ser pola choiva e finalmente foi polo mar e pola nosa exploración coas candorcas. Quero dar as grazas ás miñas cómplices do oráculo de hoxe, que foi especialmente Radio Verité. Se vos gustou, non vos queredes perder as seguintes entregas do Tigre do Futuro, podedes suscribirvos en iVoox, Spotify, Apple Podcast, YouTube ou seguir en xeral o que facemos desde a que cheira papá. Emplazamos vos xa para o seguinte tigre que quen sabe o que agarda ali. Un saúde, ata a próxima. Tigre, tigre, quen te pode deter? Fai no pedazos e bañate